Un ano máis volven a Porto do Son as festas do Carme. Comezarán este mesmo sábado, día 7 de setembro, e na Vila Sonense estarán de troula durante 5 días. Hoxe a Comisión e o Concello quixeron presentar a programación, na que están presentes un total de 10 orquestras. Porta dos 5 días máis esperados do ano, que non son 4 nin 3, son 5 maravillosos días nos que honramos as nosas procesións, romarías, misas e todo tipo de festexos. Todo isto para disfrutar en familia, con amigos, veciños e con todo aquel que queira acercarse a este pobo que sabe que sempre é ben recibido. Panorama e París de Noia son dous pratos fortes destas festas, pero tamén haberá unha gran sardiñada, un torneo de fútbol e moitas actividades durante as tardes para os máis pequenos. En apenas un mes a Comisión conseguiu sacar adiante estas festas, polo que dende o Concello de Porto do Son quixeron agradecer o seu gran traballo. Queremos agradecer e aplaudir pois esa labor que fan todas as comisións de festas, ese gran traballo que desempeñan para que todos nós, para que todos os veciños, pois podamos disfrutar das mellores festas, dos mellores espectáculos musicais. Unha comisión de festas que colleu o testigo fai agora 3 anos e que conseguiu pois continuar un traballo exemplar e mellorar ano tras ano estas festas. Unhas festas que tamén son moi importantes para o turismo da vila. O Concello de Porto Son é un concello eminentemente turístico que vive do turismo. Estas festas poden ser un colofón tremendo pois a este verán de turismo, de moita afluencia de visitantes que fixeron que estuveron aquí no noso concello, e resaltar pois a importancia para o comercio, a importancia para a hostelería do noso concello que estas festas significa para eles. A partir do vindeiro sábado e durante 5 días, quen se achegue ata Porto do Son poderá gozar de música, gastronomía e sobre todo de troula. As festas do Carme rematarán o próximo mércores, día no que haberá fogos de artificio.